Ribeira camiñará o día 29 para dar visibilidade á enfermidade de Dent e recadar fondos para a súa investigación. Arfor Dent, organizadora xunto co Colexio Galaxia, agardan que este ano se repitan cifras da primeira edición, na que participaron 800 persoas. O Concello de Ribeira acollerá por segundo ano a Andaina Solidaria Un Rayo de Luz en favor da enfermidade de Dent, cita organizada polo Colexio Galaxia e a Asociación Arfor Dent, e o que se perseguen dous obxectivos: dar visibilidade a esta enfermidade rara e recadar fondos para seguir avanzando na súa investigación. En torno a todo o mundo hai só unhas 250 persoas que a padecen e un 4% están aquí en Galicia. É unha enfermidade que afecta sobre todo os varóns e que é de tipo xenético, polo tanto, actuar e facer frente como sociedade a este tipo de situacións como sociedade é moi importante, porque ao non verse tan afectada a gran población parece que non se centra o foco sobre elas e a xente que as padece ten que sufrir máis neste sentido, pois a día de hoxe a única solución que existe é o trasplante de órgano. Suárez Puerta destacou o labor que está a desenvolver Arfor Dent e apuntou que a Andaina Solidaria desenvolverase o vindeiro 29 de marzo. Son uns 6 km de andaina que van de a Praza de España ata a Pedra das Cabras e pasará por diante do mural co que tuveron a ben colaborar co Concello de Ribeira, que é o de Manuel Ayaso, que se puso para Salmoira. Este xa é un referente dentro do que é o arte urbana de Ribeira, pois moitísima xente identifica non só a figura de Ayaso, sino tamén a de Arfor Dent, pois a pegada que tuvo esta actuación é moi importante dentro de Ribeira, xa que é unha das vías principales e como expresión cultural é moi importante. As inscripcións poden facerse xa e teñen un donativo de 5 euros por adulto e 3 por neno, e poden formalizarse ata o propio día da andaina na web deporticket.com ou no Colexio Galaxia, colaborador tamén desta cita solidaria. Animar a todo Ribeira e alrededores que participen, que é unha forma de axudar a poñer noso graniño de arena, pasar unha tarde de sábado diferente, facendo un poquinho de deporte que non nos ven mal a ninguén. O tamén mestre e membro de Arfor Dent, Fernando Yáñez, agradeceu a colaboración do Colexio Galaxia, da súa AMPA e do Concello de Ribeira nesta nova edición da Andaina Solidaria. Contará cun percorrido moi sinxelo, dende a Praza de España ata a Pedra das Cabras. Contará, entre outras cousas, cun varias actuacións da Escola de Música Pops daqui de Ribeira, onde nenos e nenas van a finalizar a andaina. O percorrido, como decía, moi sinxelo, pasará polo mural de Manuel Ayaso, gran referente artístico desta zoa, e que tamén pon o seu graniño de area porque visibiliza esta enfermedade, esta asociación. Vestindo a camiseta solidaria que se pode mercar na web da asociación e cuxa recadación vai íntegra ao Laboratorio Xenético de Enfermidades Renais, onde se está a investigar a enfermidade de Dent. O ano pasado, Ribeira colleu a primeira edición desta andaina solidaria e foi un éxito. 800 persoas sumáronse, cifra que agardan repetir este segundo ano. O ano pasado, inscripcións foron 700 persoas. Ao final, ese día tamén moita xente colaborou ali in situ. Este ano vamos un pouco máis floxos, pero creo que nestas casi 2 semanas que quedan, e no mesmo día, pois espero alcanzar as mesmas cifras co ano pasado e incluso poder superalas. O proceso de investigación avanza pouco a pouco para atopar unha cura a esta enfermidade rara. O día 29, Ribeira volverá a tinguirse de amarelo para dar visibilidade e seguir recadando fondos para combater esta doenza.